Oso Mozas xa se acomodou unha nova categoría e está a gusto. Intensidade, orde e solidariedade son as líneas mestras deste equipo de xogo compacto pero alegre. Xa caera o Avilés no Manuel Candocia e agora fixo a Cultura Leonesa, que no minuto 7 xa recibirá o primeiro gol. Veu dun contragolpe e unha boa acción de Ever e Jordi Martinaria. Os leoneses repregaron ben, pero non puideron evitar os caneos e o disparo final do catalán. Ever rematou o traveseiro pouco despois. Con medo metido no corpo, reaccionou a Cultural para facer traballar o porteiro local Reguero nun par de ocasións nesta primeira parte. O equipo de Javier Cabello nunca chegou con comodidade e, obrigado a arriscar, perdeu os papéis. Noutro contragolpe dos Somozas, chegou o 2-0 xa na segunda parte, unha gran acción de Luis Ángel. O canario marchou de dous rivais e superou a outros dous co seu disparo dende a frontal. Corría o minuto 74 de partido. Na xogada seguinte, o saque de centro, os leoneses reduciron diferenzas no marcador. A Queche rematou para facer o 2-1, que malia todo non chegou a espolear o seu equipo, ben controlado aínda polos locais. Quedaron os leoneses en inferioridade no minuto 85, logo de que Iván Garrido recibira o segundo cartón amarelo por esta falta ao borde da área. O porteiro despexou a conseguinte falta que botou Edi. E xa no tempo engadido, tras roubar o balón no medio do campo, Estefan redondeou unha conta perfecta para a Unión Deportiva Somozas. 3-1, segundo partido no campo Manuel Candocia e segunda vitoria para os debutantes na categoría. Para nós é importante, non? Sobre todo, máis alá dos puntos, dos seis puntos, que está moi ben, pois que estamos a demostrar que somos un máis na categoría. E iso para nós xa é moi importante. El equipo que está bien, está compacto, está no cometiendo muchos errores, que es importante en esta categoría. Y sobre todo, pues en casa hay que sumar todo lo que se pueda, porque luego fuera es bastante complicado puntuar. Este miércoles Oso Mozas xogará su segunda eliminatoria de Copa do Rei, fronte o Izarra.